A Fraga da Veiga, en Mura, será este sábado 27 escenario da segunda romaxe artesá da Chaira. Hoxe, co son do río Eume de fondo, acolleu a presentación da festa que organiza o Concello coa chega da Asociación de Artesáns da Terracha e da Deputación. Estamos aquí, bueno, todos os grupos con representación no pleno do Concello. Eu alégrome, bueno, todos estamos na mesma liña de intentar darlle unha volta á situación do Concello e, bueno, mostra diso é de que esteñamos aquí e de que todos vayamos xuntos, bueno, no que é a romaxe artesá da Chaira. Demostracións de oficios, xogos tradicionais galegos, música, unha mestura de actividades que se prolongarán durante a xornada. Engadindo máis presencia de outro tipo de oficios antergos, que realmente era como, por exemplo, que son os afiadores, outro tipo de mostras, ferreiros, outro tipo de mostras de artesanía, o que falabas ti, que era tamén tendo en conta tamén sobre todo o que toda esa xente que está intentando incorporarse dentro que é o desenvolvemento rural para poder vivir del. Na segunda edición, o programa da Romaxe Artesá da Chaira inclúe charlas de emprendedores sostibles. Contaremos con charlas de distintas empresas e persoas que puxeron en marcha proxectos de emprendemento e que triunfan. Invitar a todos os lucenses de fora de Galicia ou de Galicia, porque aquí é un marco incomparable, que é o que se fala, aquí hai unhas mesas para comer, o case que nos acompañe o día, que sea un día espléndido. A de Muras, unha romaría, como as de toda a vida, na que non faltará un bo xantar.